Ola a todas de novo. Gaceta Música TV volve para vos traer a actualidade musical do país. Hoxe estamos o Dani mais eu aquí, en Vilariño, no Ío, en Cangas do Morrazo. Pois é, Leti, desde a mesma área onde se celebra ano tras ano a Festa Fol de Vilariño, imos comezar unha voltiña musical polo país. Avante co sumario. Moi boas, melómanas. Hoxe tócanos voltar deste parón vacacional, por chamar de algo. Traemos un programa cheiño de cousas. O Dani falou co Son da Rúa e Pati Castro meteuse na casa de Guadi Galego. Avante co programa. A primeira parada desta viaxe musical cae ben perto daqui. O noso compañeiro Daniel estivo vai uns días en Bueu, no primeiro concerto post-Covid do grupo Son da Rúa. Os rapeiros do condado trouxeron todo o espírito da Pontaca Santifa ata o Morrazo. Poxa iso, vente pra cá. Son da Rúa está na casa, non se pode faltar. Non sei que carallo pasa, pero vai se liar. Cando veñan os picolos hai que disimular. Sexa iso, vente probar. Esta merda non se fuma, pero vai che pejar. Disimula como poidas e non sabes bailar. Prepárate, pilla este rollo, pilla este rollo, manaja, como es que se rima no puto bomba. A ver que en cada yo no naja, que estamos mudando a pedítalo rap. Analiza, non somos la mía califa, pero escuitante miñas dos nosos e moitos a manseñas pifia. Hola, que tal? Estamos en Bueu, vai moita calor, por iso achegámonos aquí a fontiña esta, a ver se nos daba un pouco de fresco. E viñemos ata esta vila do Morrazo, que nos queda ademais moi cerca da casa todos, non? Porque hoxe vai haber un concerto aquí de Son da Rúa. Aquí ustedes están o Hugo, o Iván e máis o Alex, vieron dende Ponteareas e están aquí porque van facer a presentación do que é o seu último disco, Eterno Combate, Son da Rúa. Vou volar a abrir para que me veades ben por dentro, que é ben bonito. Vale, un disco que, bueno, sacaron con Playplan neste 2020, en abril, que iba a presentarse pois hai un tempo, pero que co tema este da pandemia e o Covid pois quedou un pouco atrasada, e hoxe vai ser a primeira vez que toquedes, non, en directo, non, Hugo? Sí, hoxe vai ser a primeira vez, tiñamos xa pechada a presentación en Compostela para abril, e nada, ao final polo tema do Covid e polas restriccións sanitarias, pois decidimos que, decidimos non se podía non se podía facer nada. E tuvemos que esperar un poquinho e ahora vamos pouco a pouco engrasando a maquinaria aí. Este é un ciclo de concertos que vai facer aquí o Concello Bueu e quixo comezar con nós, entón, bueno, para ir engrasando a maquinaria ben de luxo. Que sensación, ten que ser unha sensación extraña ter un disco feito, preparado e non poder sacaste nas redes, pero claro, que como grupo que non, ten que ser bastante fastidiado esperar 2-3 meses a ver o feedback que hai do público, non? Sí, a ver, porque basicamente o único que podes ver é o feedback en redes, entón sí que nos centramos bastante en facer moita promo en redes, en prensa e pouquiño a pouco pois que a xente le fixera bombo do lanzamento do disco, pero claro, ese feedback de ver se a xente lle gustan os temas en directo, se o saben, se interactúan contigo e esa maxia que se vive de sacar e de facer a tua música, pois a perdemos, pero bueno, co tempo, pouquiño a pouco, algún día iremos xa a nova normalidade, entre comillas. Sí, non, bueno, eu teño que decir que, bueno, tivemos tempo abondo público para aprender as cancións, vamos aí 2 meses gastando o disco, bueno, no Spotify, en todas as plataformas, ademais é un traballo que ten algún tema que xa é coñecido pola xente, non vou ler que ando mal de memoria hoxe, pero, por exemplo, Salsa Galaica, ou Pontaca Santifa, ou Éxodo, incluso, xa foron singles, non? Con o seu videoclip xa estaban feitos, incluso algún xa no 2019, ou son todos deste ano? 2019, non? Mira, paso ya a Alex. A ver, está aquí acabarando, gusta moito falar. Pois sí, sacáramos dous singles xa do ano pasado, que entraron como adianto do novo disco, foron Éxodo e Salsa Galaica. Despois tínhamos pensado sacar, antes da presentación do disco, sacar 2 singles, que foron Pontaca Santifa con Escándalo Gueceta, e despois o propio single do disco, que é Eterno Combate, que nos deu tempo a gravar o clip por 2 días, o sí, porque acabamos creo que o día 11 ou así, as tomas que gravamos no xinasio e tal, e o día 13 o xinasio todo estaba cerrado, o sea, polo menos deu-nos tempo a acabar de preparar toda a parte audiovisual e todo, claro, para sacalo. Fala en galego, non mola non. Ai fala castellano, que se che entende moito mellor e é moito máis sano. Ai en galego, non mola non. Ai fala castellano, ai que o galego non mola non.
complicado ás veces para un grupo, non, falar do seu traballo, non, de como evoluciona, pero que para vos como que supón este traballo, non? O sea, non é sodes un grupo, sodes xente nova, pero isto non é o primeiro traballo, xa levades uns anos, hai evolución, non? Como cara onde tira Son da Rúa neste novo disco? A ver, un pouco... Sí, máis serio o concepto de grupo, que sigue evolucionando e tal, tampouco, digamos que non queremos que estemos estancados no concepto, pero como o primeiro traballo de longa duración, o primeiro foi un EP que foi un pouco a correr, bueno, por cousas que pasaron. E este foi un traballo de moitos meses, de darlle moitas voltas, descartar temas e comprar instrumentais, facelas e bastante todo. Claro, é un disco aparte que ten bastantes colaboracións, non? Se vemos por aquí, pois desde ZR hasta Navia Rivas, tamén Escándalo GZ. Como xorde, non? Bueno, con Escándalo GZ é doado porque é unha banda da vosa vila, non? Pero como xorde o contacto con Navia ou con EZR, non? Para que colaboren no traballo. Primeiramente, pois creo que o primeiro que saiu foi con Navia. Sí, o de Éxodo. E bueno, surxiu porque me surxiu a min a idea de que queríamos facer un tema sobre esa temática, sobre a migración, que, bueno, é unha temática que por desgraza está orde do día neste país. E dixemos, pois casi nos pega, que aparte non colaborábamos ainda con ninguna muller, pois facer aquí algo con algunha rapaza e que lle meta esa voz así no retrouso e que quede como quedou. Ao final a idea creo que a plasmamos ben. E eu coñecía a Navia a través de temas políticos e tal, e me gustaba como cantaba, xa tiña visto cantar con Mini, no? Co gran Mini, co seu pai, e ten unha voz moi chula, e nada, e a coñecía, entón falei con ela e lle comentei a idea, e mixo que para adiante. Logo con Escándalo pasou porque tiña que pasar, porque xa levábamos así tempo en Pontacas, claro. E temos moi bo rollo con eles e nos gusta moito o traballo que fan eles e eles o que facemos nós, entón tiña que pasar. E con o ZR pois tamén temos moi boa relación con eles e decidimos que tiña que pasar. Aparte, Mazo Peña nos estaba pedindo que por fin fixéramos o tema, que había que facer unha colabo e dixemos, mira, pois ten que ser para ahora. E o ZR tamén por Pedro Petrovski, que é un dos integrantes, claro. Levámonos moi ben con ele e tal, porque fixonos moitas bases e tal. De feito, no disco hai 3 ou 4 que son del. Sí, porque aparte Petrovski do Porriño, non? Sí, como é veciño e ao final nos fai moitas instrumentais e tal, temos relación con ele e acabou xurdindo. Volto contigo, non quero irme fora, quero sentir como todo me llora. Sinto Galiza en mí, llantos da terra na que nací, orgullos son choros da nosa lingua, pensando que xa chega xa seu fin. Sinto Galiza en mí, llantos da terra na que nací, orgullos son choros da nosa lingua, pensando que xa chega xa seu fin. Sinto por dentro, cando me concentro, ela pode darme alento, ten esa raiva dos mares e peche coa forza do vento. Bueno, como sabedes, Hugo e Alex son sensís, e sabes que os sensís sempre tenden a falar eles, non? Entón o Iván que bueno, que o que pon o DJ, o que lle pon a base, precisamente esas producións e tal, houve moito traballo aí, como esa parte musical, non, do disco. Hai parte de Petrovski, non sei se tamén algo teu. Bueno, neste disco realmente eu só colaborei pois co tema que xa había saído de Salsa Galaica, porque, bueno, levo o mesmo... Bueno, e co Skid, certo? Bueno. O Skid se me había ido, porque foi... Bueno, sí. Ao final hai máis. A ver, pero déxame, é que o chaval non me deixa rematar de contestar. Mirados en sís como son, En canto a produción musical, o maior aporte foi o de Salsa Galaica, porque o que ven sendo o Skid, si é certo que, bueno, foi así un poquinho a correr, quero facer isto, Alex habíame pasado algo, non me acabo de convencer, ao final fixen eu, logo ela axudoume, entre os dous fixemos, e bueno, si os scratches son sempre, pero bueno, unha cousa son producións, outra cousa scratches, claro. Que a min pois scratches pasasme pois aí o tema tal, non me leva agora mesmo a mesma cantidad de traballo que facer un instrumental. Claro. Entón, como levo pois outros proxectos tamén de pinchar eu aparte, pois ao mesmo tempo
non fago tantas instrumentais, entón, pois, bueno, non non hai tanto meu no disco, por así dicilo. Bueno, esa para rematar, porque, bueno, teñen que ir cear, que nada, xa van tocar aquí en Bueu, en canto cae a noite. Non sei se tedes algo máis, non, pero hai os que non están aquí os en Bueu e non van ver isto pola tele, que opcións hai de ver a Son da Rúa, casi digo ZR, a Son da Rúa en nada nestes vindeiros días, semanas? Ou non hai nada aínda? Claro, que está cosa complicada. O tema é que, bueno, temos algunhas ideas aí para facer, por exemplo, un concerto streaming posiblemente 24 de xullo, que fai 2 meses que sacamos o disco, pero que non podemos confirmar nada porque está todo un pouquiño no aire. Estamos acabando de organizalo e logo o resto, pois sí, temos datas que temos máis ou menos pechadas, pero que falta que se confirmen e que, claro, de un día para outro, igual que pasou ahora na Mariña ou pasou en tal, pode pasar en calquer lado. Entón, claro, entón temos algunhas para verán que están aí coa idea de facer, pero estaremos hasta a última hora para saber se poden facer e logo que vaya saindo. E logo xa de cara a inverno, pois sí que temos tamén cousas pechadas en setembro e en outubro, en salas xa, pero tamén, claro, depende todo de como avance. Que vai habendo. Pero bueno, a xente que este atenta nas redes, que ali iremos contando. Pois xa sabedes, os que non teñades a sorte de estar aquí neste diaxo aquí en Bueu mirando a estrea de Eterno Combate, non, despois dun par de meses, pois ficade atentos ás redes sociais, porque ali, ou a Gaceta Música, que tamén o publicaremos seguro, porque ali pois habrá información dos seguintes concertos de Son da Rúa. Máis nada. Dime qué pasa, que Son da Rúa está na casa, Galiza arrasa, claro que arrasa. Noto un mundo tóxico ainda máis, vexos e monóxidos ainda das centrais. O noso planeta costa baixo vai, e cobos o sistema incompatible estrella light. Contaminación tamén na televisión, intoxican nosas mentes, minten sempre a poboación. Corrupción, dentro xuizo auto Borbón, falacia de democracia, presos nunha votación. Pero sigue firme a miña psique, loitando sempre non nos van parar, así que repriman o que queiran. Estaremos cas megas ardendo nas bodeiras, pero non podrán calar a todos nós. E se ves algo injusto, alza sempre a túa voz. Cada vez máis xente nos va a votar Vox, grazas a ses medios por facerlles de altavoz. OTAN, organización criminal, guerras por o poder territorial, arrasando medio mundo en nome da paz mundial. Roban mineral, gaña o capital, meten na tele se fallan de que en Venezuela sigue todo mal. Esperanza ver, xente combativa loitando por ter un futuro que é posible. Somos combustibles, semente de vencer. Combate, non imos deixar que nos maltraten. Da resignación pasamos ao ataque, que contra o fascismo non hai debate. Que non vencerán o combate, porque esta vida é un eterno combate, perseguindo a luita que non rescate. Sangre de revolta, corazón que late, e non nos poden censurar. Non creo que haxa ceo nin inferno, non creo na prensa, xa non creo no goberno, non creo ter rei nin que nada sexa eterno. Creo no que vexo e vexo un mundo enfermo, vexo desidia, pouco nos alivia, manipulación cada día nos más media. Presos cataláns, outros que se exilian, golpe de estado foi o que tentou en Bolivia. Falan de terrorismo sen saber que terrorismo son os prezos dun aluguer. O franquismo sei que a volta a renacer, terrorismo nega violencia contra a muller. Pensan que nos vencerán, pero non saben da nosa forza. Imos por eles, irmán, por cada vida que se destroza. Cando todo falla perra, perdemos batalla, pero seguimos en él. Va con reggae, soa brutal, música necesidade vital, paz mental, que todo mellora. Bota para fora sen mal, felicidade non é material, non quero luxo, todo normal, un par de birras e tal, ou evadirme neste festival. Contigo, non busques razón, non busques motivo, só quero avanzar e sentirme vivo. Porque nos quixo deprimidos, sorrindo tamén ensinamos dense su enemigo. Pom, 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 pom.
Otro tema de son da rúa combativo e vacilón. Me parece imposible, mais subimos lo listón. E sempre por la esquerda como late o corazón materno, con poder interno. E se non nos coñeces xa tardas en vir a vernos. Como anao guardando cartas no caderno, imos todas xuntas para lotar en o eterno. Combate, non imos deixar que nos maltraten. Da resignación pasamos o ataque, que contra o fascismo non hai debate. Que non vencerán o combate, porque esta vida é un eterno combate, perseguindo a luta que no rescate. Sangue de revolta, corazón que late, que non o poden censurar. Despois do hip hop do sur, vamos con música nordestina. Non falamos do Axé da Bahía, senón do pop de Cedeira. Guadi Galego tamén volveu aos escenarios fai pouco. E a nosa colaboradora, Pati Castro, de Mulleres Galegas Cañeras, aproveitou para falar con ela. Moi boas e moitas gracias aos meus compañeiros. Hoxe estamos aquí con Guadi Galego, eu son Pati Castro, de Mulleres Galegas Cañeras, e teño o grandísimo prazer de estar a falar cunha das grandes do noso país. Hola, que tal, Guadi? Que tal, Pati, como estás? Pois moi ben, aquí con un día un pouco así tristón, por callento, pero bueno. Pues Ti que tal aí por Cedeira? Aquí chova chuzos, pero tamén é certo que só levamos 2 días con este tempo, tuvemos moi bo tempo, entón tampouco hai que decilo moito, non vai a ser que a xente pense que é así sempre. Sí, no, a verdad que estamos tendo un verán increíblemente bo, pero bueno, que xa tamén nos cumpría, porque, home, algo de calor e de sol, pois sempre como que anima o espírito, non? Nada, aparte de falar do tempo, estamos aquí para que a xente, sobre todo máis do meu ámbito, do rollo un pouquiño máis cañero, pois te coñeza, porque aínda que eres moi grande, pois tal vez eres máis conocida no ámbito pop e folk, que tal vez en outro estilo de ámbitos. E eu veño aquí para falar de mulleres moi cañeras, e ti sin duda o eres. E vou facer así unha pequena intro, vale? Porque para moitos, ao mellor, sonalles o nombre, pero non sabe de onde ves. Aparte de saber que eres de Cedeira, hai que decir que ti comezaches moi noviña, como gaiteira, como pianista e como vocalista dun grupo mítico que se chama Berrogueto. Pero non queda aí a cousa. Ti a partir do 2009, pode ser, empezache a facer os teus propios temas. O primeiro foi un disco moi aclamado pola crítica, que foi Beizón, e a partir de aí empezache todo o que sería un periplo de cousas moi bonitas, que, por certo, eu, cando fixeche en 2014 un disco que Lúas de Outubro, fixeches unha canción que eu creo que a mí me chegáchese como a min a moitísima xente, que foi Matriarcas. Que foi Matriarcas? Porque, sin dúbida, aparte de ser unha canción moi feminista, foi como unha explosión. Escoitábase Matriarcas por todos lados. De onde che veu esa canción? Que foi o que a lanzou? Ben, eu creo que Matriarcas probablemente sexa para sempre o tema que me represente, no? Porque é unha canción de amor. É unha canción de amor ás mulleres da miña vida, no? Sempre o digo así, non naceu nin para ser un tema feminista, nin para pretender que fose ningún tipo de himno, nin nada, sino que era unha canción de amor un pouco, se cadra así como con un punto irónico, con un punto desenfadado, un pouco desacomplexado, no? E bueno, eu estou rodeada de moitas mulleres, é dicir, o meu xermen emocional é totalmente matriarcado a tope e bueno, pareceume que era un bon momento para facer ese tema. O que eu non sabía é que, bueno, pois que lle iba a tocar a tanta xente, pero se cadra que no meu sitio pois había moita xente que se sentía identificada, no, con ese tema, con unha canción que falara das mulleres da súa vida. Non só mulleres, sino tamén moitos homes. Comezan as historias con homes respeitados, acaban sempre todas con mulleres que os salvaran da morte do intelecto, de insectos que os picaran, de turbas lendas vellas que non queren nen lembrar.
E nós a pouco ímonos situando, construindo barricadas no país dos alalás. Nós en corpo e alma, nós comprando calma, nós cousa por cousa sen podernos desviar. Nós aleitadoras, nós conquistadoras, brillantes activistas da vida cotidiana. Nós que resistimos a séculos de forza, nosas matriarcas do país Quintal Breogán. Seguimos adiante porque sigues con outro disco máis que O Mundo Está Parado en 2016 e despois faz unha cousa preciosa que a min polo menos encantoume, aparte de polo que representa, porque fixeches en 2017 unha cousa que ao mellor non coñece todo o mundo, pero que é ben bonito. Con Ramón Bermejo fixestes un coro maravilloso para unha canción pero preciosa que chea de vida, que non sei se escoitastes, pero se non xa estades facendo agora mesmo, buscade eso, e xuntastes canta xente. A ver, como foi eso? Como se che ocorreu? Non, a mí non se me ocorreu. Aquí o tema xorde por unha iniciativa do Cefore con Ramón Bermejo. Entón, deciden que queren levar o canto, é dicir, traspasar o canto coral ás escolas, tanto de primaria como de secundaria, e escollen xa de vida que lles parecía un tema como moi, bueno, pues, que cumpría cos valores, no? Que querían eles transmitir. Entón, bueno, pues chamáronme e dixeronme que me parece a cita para facer na escola e bueno, e máis nese entorno que era Navantia, que é un centro económico moi importante para Ferrolterra, e abrir as portas de Navantia a estudantes que van a cantar é casi unha revolución, ¿no? Porque entrar ali era bastante complicado, ¿no? Para todos nós. Entón, bueno, foi super especial, e para as traballadoras e os traballadores de Navantia tamén. Entón, bueno, foi un día moi fermoso. A terra que vos viu nacer, onde os povos deixan ver, limpo e máis limpo o sol por voltar, onde a pedra viu medrar, onde as rúas estreitan, os bares non fechan. Estarei subindo algunha montaña, estarei buscando a sombra dunha parra, estarei chea de vida, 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 chea de vida. Despois ven o que eu coñecín realmente é do que eu podese decir que empecé polo teu último disco. Eu conocente por inmersión, vale? Sí. Ainda que sí, coñecía esos temas e eran cousas aisladas, realmente inmersión foi unha presentación, bueno, encantoume. A verdade é que é un disco que está cheo de cousas moi bonitas e é unha recopilación de todos os teus anteriores discos, pero faz unha cousa que a mí me gusta moito porque ti dixeches máis dunha ocasión e é que non son colaboracións, son reinterpretacións dos teus temas e o faz en 7 idiomas diferentes da nosa península e lle das pluralidade, lle das visibilidade a todas as nacións que están dentro da nosa terra, ¿no? da nosa península. Ben, e iso sí, pues, encantoume, porque aparte... Dime. Dime, nada, no, decíache que
que a Immersion era un traballo que eu de outros xeitos non sabía como quería concretalo, pero que tiña en mente desde facía moito tempo. O de cantar nas distintas linguas peninsulares, o que pasa que non sabía como quería facelo, non? Entón, bueno, pareceme que facer un recompilatorio moito máis minimalista, unha reinterpretación na que todas esas artistas que son moi descoñecidas, a mellor para nós, algunhas delas, outras non, como Iván Ferreiro, ou Andrés, ou Vega, no? Que son artistas máis a nivel estatal, pois que son máis coñecidos polo grande público, pero hai moitos que son coñecidos moito no seu territorio, como pode ser Judith e Clara, ou Alfredo Silvia en Asturias, Miquel, no, pero que aquí, pois, a mellor somos descoñecedores desas cousas e que, por outro lado, son cousas que están pegadas a nós, que forman parte, eso, que fan parte da nosa tamén, da nosa cultura e que están moi lonxe porque non somos capaces de chegar porque están fora do marco global, non? Entón, parecíame como moi interesante, non, achegarlle, creo que é unha asignatura pendente que temos como sociedade, achegar as linguas minoritarias e minorizadas xunto con linguas pois, moito máis faladas, como é o portugués ou o español, pois poñelas ao mesmo nivel, non? E combinar unhas con outras e ver como vai soando e que nada chirría, non? Como que todo fluye ben. Non, que va. A min, de feito, eu vivín na Val de Arán durante 5 anos, estou moi en contacto ca xente aranesa, e a verdade é que me encantou poder escoitar un disco que mezcla o aranés, porque realmente a xente vive moito o aranés, vive moito a súa cultura, pero, sin embargo, a xente normalmente en España descoñece que existe esa lengua, a lengua occitana, que realmente é unha lingua chulísima, maravillosa en sí, e sobre todo que está ligada a un sentimento de unidade de varios países, ademais. Sí, é dicir, que se fala en moitos territorios con fronteira política distinta, no? Por decirlo de algún xeito, que pasa que hai moitos dialectos sobre a mesma lingua e entenderse bastante ben e chega como a uns... Non é falada por 10 millóns de persoas, pero sí comprendida por 10 millóns de persoas. O que pasa que esas son cousas que descoñecemos porque ninguén nos conta, ¿no? Pero que están aí e están máis perto do que pensamos. Sí. Sí. Está moi ben porque, por unha parte, como que lle das visibilidade, sabes, a través da música, faz unha ferramenta que a túa música, por iso eu considero que eres unha muller moi cañera, porque faz que a túa música sexa realmente unha forma política de darnos a entender que temos unha gran riqueza cultural e lingüística e falo a través da forma mellor que se pode facer, que é facéndonos escoitar esas linguas interpretadas xa por ti, pero de outra forma. E a verdade é que eso eu creo que chega incluso máis moitas veces que un discurso político, a miña forma de entender. Bueno, creo que ao final o político social vai moi ligado á emoción, eso está clarísimo, e as artes non son outra cousa que eso, entón, se ti eres capaz de combinar todo iso, eu tampouco creo que se poda desligar o artístico do político social, creo que vai totalmente ligadas unhas cousas con outras e é difícil, non, desligar moitas veces todo iso, entón, bueno, pois unha cousa alimenta a outra, non? E creo que, ao final, todas temos que facer como creemos, como queremos cambiar o mundo desde as nosas perspectivas e o que sabemos facer, non? Que salves a la tomada las paraules la gent a les parades de cada barri a l'andana innocent tenim converses per jugar-hi mentrestant tu i jo cosint fronteres amb ponts dibuixem un nou mapa obrim barreres amb flors mentrestant tu i jo cerquem mirades de fe robem paraules al cel teixint amb elles l'amor. Por certo, xa para rematar, ti tocas no meu pobo. Xa mesmo. O día 21, pode ser? O 21? Pode ser, o 21, aí en Vilagarcía, na Xunqueira. Sí, na Xunqueira, sí. O día 21 en Vilagarcía, sí. Así que
Estou encantada, porque te vou a ter no meu pobo e vamos, vou no disfrutar moitísimo, e aparte porque é un gustazo, porque todo isto da pandemia está nos traendo a posibilidade, por fin, de ter de cabezas de cartéis aos nosos. E sobre todo porque están apostando moito por mulleres. Entón, pois, a todos aqueles que non tivestes a oportunidade, eso desde Vilagarcía ou de arredores, ides a ter unha oportunidade increíble, un broche de total espectacular de ver a Guadi e de escoitar seguramente esta inmersión, aínda que non sei que vas facer, que sempre faz cousas moi chulas, non sei se vas a presentar o disco, non sei que vas facer. No, sí, presentamos este Immersion, esta é a nosa xira, quedan poucos concertos, quedan estes de agosto, algunha cousa en setembro se todo vai ben e quedará, pois fecharemos en Narón en outubro e aí se acabará o plurilingüe. Entón, estamos dándolle moita caña ao plurilingüe a ver si chega a moita xente e despois xa en decembro, pois teremos en novembro, a finais de novembro teremos un disco novo, así que xa estamos no outro camiño. Despois desta revisión de Immersion, pois haberá outro disco e a seguir camiñando e construindo. Non queda outra. Non queda outra. Bueno, pois moitísimas grazas, Guadi, polo teu tempo e por estar aí sempre coa túa visión realmente persoal, que fai que nos plantemos moitas cousas e, como ti ben dís, dando a túa visión facendo da mellor maneira a través da música. Un bico enorme, unha forte aperta. Grazas, Pat. Un bico moi forte para todas. Te lo guiño. Para poder adivinar cal é o final. Hoxe semella que non chove pra cear. Se ti quixeras eu convido a navegar. Podemos xuntos compartir o máis alá. O deste mundo que o que quere non nos dá. Se non nos ama, non nos presta, non nos fai. Se pola contra o que quer dar que fará. E aquí estou eu, dando brillo sen cristal para contar que este meu reloj é máis cando ti estás. E aí estás ti, dando pé para falar de poemas, de sistemas que nunca funcionarán. E que máis ten se a desculpa é combinar. Na outra esquina hai un saco de emocións. Trocan cravos contra armas de ocasión. Ollos que choran ou se fechan por amor. Semellan cadros dunha grande exposición. Poden os astros conquistar outra galaxia e bailar de toda a luz a Vía Láctea. Poden as monxas ocupar calquer mosteiro e remover coa súa ollada o mundo enteiro. E aquí estou eu, dando brillo ese cristal para contar que este meu reloj é máis cando ti estás. E aí estás ti, dando pé para falar de poemas, de sistemas que nunca funcionarán. E que máis ten se a desculpa é combinar entre esta terra, ese ceo, este mar. Ti é máis eu, é a bola de cristal. Bueu, Ponteareas, Pontevedra, Cedeira, toca ir rematando a nosa viaxe. Imos facelo en Chantada.
De ali son Tianguezeta, un grupo de 4 rapaces amantes do rap que deron en tomar a palabra no 2018. Despois dun sinxelos gravados nestes últimos 2 anos, agora preséntanos Sandungueirada. Música hip-hop misturada con salsa, ao que lle engaden a voz de Julia Vázquez. O videoclip foi grabado no Encoro dos Peares. Quedades con eles, gozade e sede felices. Abur! Abur! Benvidas e benvidos un día máis a esta hora de música sen interrupcións aquí en Radio Gaita 9000.9. Desta temos connosco Tiam, Galicia e Julia, que traen este hit do verán que se chama Escoitade. Sandungueirada baila na tarima, pro mundo enteiro dende a Galiza. Dinos o que queira, rapaz, pero a túa cabeza movendo estás. Non te rayes, é o normal tal cal. Queremos te facer voar, que te atravese o movimento, así rápido ou lento, con sentimento, pra ficar sen alento. Que malo facemos ladras, que non somos ninguén falas, pero cando cantamos calas. Este ritmo ven que o bailas. Fagamos hoxe tremero, chao, con este novo tema do verao. Como artiguetes me acostumbro a Boyanca, colocao, colocao. Sandungueirada baila na tarima, pro mundo enteiro dende a Galiza. Activamos o modo vacilón, seguimos bailando tremendo cumbión. Que importa se me atranco, inda si te adianto. Meu estilo voa alto, carrero blanco, vídeo noso carón. Imos ter a ocasión de subir ya voz ao pobo, de facer yo mataleón ao lobo. Quito estrés a ver se ves probar esta delicia. Deixar o burgués feito trizas, son pílulas antifallas, trai toda Galiza. Sandungueirada baila na tarima, pro mundo enteiro dende a Galiza. Bueno, tremendo temazo que se marcaron estes 5. Estamos con Julia, contanos, que opinas ti desta colaboración co Tiam? Ai, pois moi contenta, aínda que o público ten a última palabra, pero a canción aínda non terminou. Ai non? Bueno, pues dalle. Aquí estamos, llegó el temita del verano ardente, como furano, funcionando, entrando en acción. Gracias a temos un don de festa sempre con nosa cultura, ata sepultura. Salón aquel de piso loco, pensalo, que se o foco. Non había tempo que nos chegase xuntos, o TNT pa clase. Os míos tolos pasaramos factura, ese domingo pura. Os jefes xa saben o que teño na casa, vimos de la brasa. De festa en festa é como unha nasa, sempre licor da casa. Sandungueirada baila na tarima, pro mundo enteiro dende a Galiza. Sandungueirada baila na tarima, pro mundo enteiro dende a Galiza. Mima, estos sí que tocan. Corta.